O pasado mes de xaneiro, o campo do Beiramar en Castrelo apareceu pintado por uns grafitis. As autoridades non tiñan constancia de quen podía ser o culpable, pero esta fin de semana o grupo de rap de la Ría Squad subiu a internet un videoclip no que se lles vía realizando as pintadas. Debido a estes feitos, o Concello denunciou aos autores. Podemos constatar que varias persoas que entraron sen permiso municipal nesta instalación, que é unha instalación que está sendo utilizada polo Club de Fútbol Beiramar, e que ademais se podía constatar nesas imaxes que eles foron os causantes e os que fixeron esta pintada aquí no campo de fútbol, e xa digo, ademais que entraron sen ningún tipo de permiso nin autorización para facer a grabación dese videoclip. Dende o Concello sinalan que non están en contra de que os artistas manifesten a súa creatividade con grafitis como este, pero toman medidas para evitar que se leven a cabo sen ningún tipo de autorización. Que non habería ningún problema se o solicitasen, posto que nunca lle impedimos a ninguén tomar imaxes, non, en todo o Concello de Cambados para calquera tipo de evento ou vídeo ou videoclip, como en este caso, pero que sí que o fixeron sen ningún permiso e ademais pois que fixeron esta pintada que pode ser considerada como un acto vandálico e que pode ser unha forma de chamamento para que se realicen outras pintadas noutras instalacións que desde logo que hai que atallar e que hai que acortar canto antes. Esta non é a primeira pintada que aparece na vila. Hai uns meses tamén o campo do Beiramar apareceu cun escrito no que se insultaba ao concelleiro de Cambados Pode, José Ramón Abal. Esta semana tivo lugar outro acto vandálico na igrexa parroquial. Ambos foron denunciados ante a Garda Civil. Ademais de ser, bueno, pois unha igrexa, tamén pertence esa igrexa de San Benito ao conxunto do patrimonio histórico de Cambados e, por suposto, pois sí que neste caso da igrexa é algo moito máis grave que aquí nas pintadas estas deste campo de fútbol, pero bueno, que igualmente son unhas condutas de igual xeito reprobables. Os técnicos do Concello analizaron hoxe o alcance dos danos para facer unha estimación dos custos da reparación. Aproveitando o arranxo, dende o Concello sinalan que realizarán outras melloras nas instalacións. Tamén lembran aos artistas urbanos que se están interesados en realizar pintadas na vila que se poñan en contacto co Concello para buscar as localizacións máis idóneas.